Boa tarde, usuarias e usuarios da Escola de Música de Ortigueira. Son Juan Barcón e un ano máis vou a ser o encargado de impartir as materias de gaita galega e acordeón tradicional. Simplemente queríamos, desde a Escola de Música, transmitirvos un mensaxe de ánimo e de tranquilidade, dado que a situación é que é, e decirvos que este ano adaptamos a Escola de Música para que sexa o máis segura posible. Fixemos uns esforzos moi grandes para que a comodidade sexa toda aquela que precisedes para seguir acudindo e confiando no traballo da Escola de Música. No Departamento de Gaita e Acordeón Tradicional, o cambio máis grande foi o cambio de aula. Por qué? Porque na aula na que se vai impartir gaita vai ser unha aula máis grande para intentar eliminar todos os problemas que poidan vir para evitar contagios. Do resto, as materias vanse dar igual, ofertaránse tamén conxuntos, ofertarase diversas opcións para que, na medida das nosas posibilidades, sigades, xa digo, confiando, que sepades que está todo ben preparado e, que vexades un pouquiño, que a escola cambiou porque tuvo que cambiar, pero que vai seguir sendo o mesmo trato e a mesma ensinanza que era hasta que chegou, por desgracia, este COVID. E máis nada. Un saúdo.